Vivimos como a leña no medio do lume. Non pedimos para vir, nin podemos pedir para quedar, mais podemos convidar aos demais a pasar, a ser charamuscas ou fume. Unha vez dentro e obrigados a actuar, cada quen atopa o seu xeito. E hai quen chega co mar metido dentro, convencido de que nada o vai poder queimar. E hai quen cree brillar dentro do lume e pensa que toda esa luz é cousa del. E hai quen busca nada máis que arder para parar canto antes de darlle ao monstro de comer, como se fora a morrer antes. E hai quen chega co mar metido dentro, convencido de que nada o vai poder queimar. E hai quen aprende a brillar dentro do lume e pensa que toda esa luz é cousa del. E hai quen busca nada máis que arder para parar canto antes de darlle ao monstro de comer, como se fora a morrer antes.